Esta fin de semana falamos coa cabeza máis visible da nova directiva do Taboada Club de Fútbol, José Manuel Montes Blanco, un grupo de veciños que se animou a tomar a renda deste proxecto despois da dimisión da anterior equipa. Decidímonos porque, un pouco pediúnolo algúns xogadores, a xunta directiva anterior, como xa se sabe, dimitiu, por problemas que houve co relámpago, foi un pouco a gota que como vaso, xa se falou moitas veces deso. Pois uns cantos xogadores empezaron a falar con nós, pois veña, pois demos o paso, pois vamos intentar estar á altura dos que xa estuveron, que fixeron moi ben, levan moitos anos aí traballando moi duro e a verdade que conseguiron retos moi importantes e chegaron moi lonxe. Vamos intentar estar máis ou menos á altura deles e facer o mellor que podamos. A nova directiva é un equipo de xente do fútbol que marca os obxectivos paso a paso, alo menos os deportivos. De momento vamos intentar manternos en primeira, loitar e esperar a ver o que pasa, a ver como van vindo os resultados e nada. Intentar seguir en primeira, que é o noso primeiro obxectivo. Por outro lado, está conservar o bloque de xogadores que deron resultado a este proxecto. Vamos intentar manter o grupo que temos, todos os xogadores son de Taboada, a maioría, hai 4 ou 5 rapaces de Chantada que son como se foran de Taboada, levan aquí moitos anos e xa están totalmente integrados. Queremos seguir contando con todos os que están. Despois estamos falando aí con outros 2 rapaces que esperemos que chegaron a acordo con eles. E na máis, pois a ver o que nos di tamén o entrenador, cando empeza a ver a xente e tal, como xa sabedes, chegamos a un acordo con Martín Murado. Estamos moi contentos de habelo feito porque, é unha persoa que nos ofrece moita confianza, quedou moi ben por onde pasou e, tanto a plantilla como a xunta directiva estamos moi contentos de poder contar con un entrenador como Martín Murado porque nos parece moi bon, tanto profesional como personalmente.